Rexurdimento! O Rexurdimento. Cando comeza todo? Tras a fin do absolutismo e o comezo da monarquía constitucional no século XIX, nacen diversos movimentos galeguistas baseados na defensa de Galicia. Entre 1840 e 1846 comeza a definirse o provincialismo. Este movimento contiña moitos galegos partidarios dun réxime republicano federal que en 1846 participarán no levantamento de Solís. Todo marchou sobre rodas? Pois non. A non funcionar este movimento tivo consecuencias e houve unha forte persecución polo que se centraron en potenciar a cultura galega, especialmente a lingua, e non tiveron unha fronte política. Uns cantos anos despois, o regionalismo compaxinou xa a vertente cultural e a política, pero a súa principal preocupación foi a lingua. En 1879, Alfredo Brañas publica El regionalismo, e 2 anos despois constitúese a Asociación Regionalista Galega. O Rexurdimento, despois do silencio dos séculos escuros, fai que se comece a estudiar o pasado e a modernizar as nosas letras. Cada vez hai máis publicacións en galego. Así aparece a prosa didáctica, o ensaio, a oratoria, o xornalismo, etc. A literatura de circunstancias. Nos primeiros textos na nosa lingua durante eses anos reflíctese a preocupación por a invasión francesa. Destaca a composición dialogada Proezas de Galicia, en 1810, de Xosé Neira, e a inestabilidade política, motivada pola mobilidade entre gobernos liberais e gobernos conservadores, fixo que se publicaran, durante os gobernos liberais, textos dialogados como A tertulia de Vicaños e A tertulia de Quintana, sobre a Constitución de 1812. O movimento do romanticismo que se estendeu por Europa nesa primeira metade de século favoreceu o xermolo do rexurdimento, coa exaltación da liberdade e de todo aquilo relativo ao propio, ao natural. Neste período tamén destaca Nicomedes Díaz, que escribiu Égloga de Belmiro e Benigno e Alborada, onde predomina a temática amorosa e o romanticismo. No teatro, Antonio Benito Fandiño, en 1812, escribiu A casamenteira, obra que trata dos casamentos amañados propios da época. Os precursores. Adóitase denominar precursores os escritores que se publicaran en galego antes de que saíse Cantares gallegos, entre Rosalía de Castro, en 1863. Ten en común o seu interese pola literatura inspirada no folclore e no mundo rural, o compromiso coa defensa da recuperación cultural de Galicia e a súa ideoloxía provincialista. O certame poético dos Xogos Florais de 1861 promocionou a creación de poemas en galego. As composicións premiadas xunto a outras que foron recollidas da prensa da época apareceron organizadas no Álbum de la Caridad, que se converterá así na primeira antoloxía do Rexurdimento, onde aparece Rosalía de Castro e Eduardo Pondal, xunto a Alberto Camino, Vicente Turnes, Xoán Manuel Pintos ou Francisco Añón. Entre os precursores podemos destacar a Francisco Añón. Naceu en 1812 e morreu en 1878. A súa produción poética é moi desigual e non foi recollida ata despois da súa morte. Foi un dos primeiros en utilizar a idea de Galicia debruzada nun longo sono, do que ten que despertar polo seu ben e o dos seus habitantes. Isto podese comprobar no seu poema A Galicia, polo que foi premiado nos Xogos Florais da Coruña. Compuxo poesía de circunstancias, costumista e de claro corte realista, vinculada á fotografía social do pobo galego. Son salientables outras composicións como A leiteira, A fantasma, O magosto e A égloga, recordos da infancia. Alberto Camino. Naceu en 1820 e morreu en 1861. A súa escrita ten un marcado ton sentimental e unha veta elexíaca que conecta coa lírica intimista da época. O desconsolo foi o seu primeiro poema. Tivo moito éxito e as súas composicións publicáronse en numerosos xornais. Xoán Manuel Pintos. Naceu en 1811 e morreu en 1876. Varios son os motivos polo que se lle considera o autor principal deste período. É o autor do primeiro libro en galego do século XIX, A gaita gallega, que foi publicada en 1853. Foi un firme defensor da nosa lingua e traballou pola súa restauración e dignificación. Tamén interpretou dun xeito moi agudo a crise da primeira metade da centuria. Foi, en definitiva, o máis enérxico defensor da restauración literaria e pública da lingua, postura sempre asociada á denuncia dos perniciosos efectos da diglosia e máis ao dereito do país a ter unha economía e unhas institucións propias. Na súa obra vaise desenvolvendo o diálogo entre un gaiteiro que inicia na lingua galega o seu tamborileiro que é castelán. O que se pretende é un fin didáctico. O Rexurdimento pleno. A partir do ano 1846, os movementos galeguistas abandonan a política e centran os seus esforzos nas diversas manifestacións culturais. Nace a segunda xeración galeguista que vai levar a cabo o rexurdimento literario do galego.
principais autores van ser Rosalía de Castro, Curros Enríquez e Eduardo Pondal. Manuel Eras Pulpeiro, Florencio Bamón de Lores e Manuel Lubris Freire, entre outros, xunto cos tres grandes, cultivaron principalmente a lírica. Con todo, non podemos esquecer que na narrativa e no teatro tamén se escribiron importantes obras. No Rexurdimento pleno escribiuse narrativa. En esta podemos destacar autores como Marcial Valladares, que escribiu a primeira novela en galego, Maxina ou a filla espuria, que conta a historia de como Otilia se enfronta a deshonra que supón o seu embarazo non convencional da sociedade da época. Tamén está Valentín Lamas Carvajal, que foi poeta, xornalista e narrador. A súa obra máis coñecida é o Catecismo de Labrego, e defende aos galegos e a Galicia. Tamén está Antonio López Ferreiro, que foi introductor da novela histórica de tipo romántico na súa lingua, a través de A Terceira de Bonaval, O Castelo de Pambre e O Neno das Pombas. O teatro. Mailas eran moi escasas as composicións dramáticas do século XIX, contamos con autores que nos ofrecen mostras de dúas temáticas que podemos diferenciar, a costumista e a histórica. Francisco María de la Iglesia foi autor da primeira obra que se estreou en galego, A Fonte do Xuramento, onde se combina o contido costumista co dramático a través dun triángulo amoroso entre os protagonistas. Emilio Álvarez Jiménez cultiva a temática histórica na súa obra, Mari Castaña, unha revolta popular. Nela, a protagonista encabeza unha revolta contra o bispo de Lugo, representante dos abusos que vivían os